Segue aberto o prazo para presentar propostas para a concesión da xestión da cafetería da piscina municipal de Chantada. O concelleiro de Deportes, Castor Novoa, confirmou que hai 15 días naturais contados a partir do pasado luns 28 de xullo, no que se publicou a modificación da mesa de contratación da explotación da cafetería, que agora inclúe a parte dos 7 vogais iniciais outros 3. Polo momento, e segundo o tenente de alcalde, xa se presentaron 3 solicitudes que optan á xestión deste servizo. A ampliación do prazo inicial que figuraba no prego de condicións para a concesión publicado o 9 de xullo no BOP prodúcese a raíz da modificación posterior da mesa de contratación por un escrito remitido polo grupo dos nacionalistas co que reclamaban un reparto máis equitativo da composición tendo en conta os resultados electorais. Con todo, os nacionalistas renunciaron a participar en dita mesa, pese a que o goberno local accedeu a modificala tal e como foi publicado. O voceiro nacionalista Ildefonso Piñeiro detallou os motivos polos que o seu grupo renuncia a integrar esta mesa de contratación que decidirá sobre a mellor proposta para levar a cafetería. Pero os motivos son un pouco os que xa limimos noutras ocasións, non? E xa non sabemos se realmente isto se trata de despistes ou se é estratégico ou se se fai porque non se consulta, non? A verdade é que non saberíamos moi ben que decir. Esas explicacións habrá que llas pedir ao grupo do goberno, non? Efectivamente, metemos un escrito para renunciar a estar nesta mesa, porque se ten que conformar unha mesa. E unha mesa que é onde nós estamos en desacordo. Porque, xa digo, non é a primeira vez. Pasou en outras ocasións registramos escritos similares. Ao principio da legislatura se fixe un acordo plenario. Os acordos plenarios eu creo que hai que leválos sempre a cabo. Daquela se quedou en que, por representación nas eleccións, por resultados electorais, estas mesas tiñan que estar representadas por 3 membros do grupo independientes, 2 membros do Partido Popular, 2 membros do grupo nacionalista e 1 membro do Partido Socialista. A parte do personal técnico que teñan que conformar as mesas. Xa non é sorpresa, quer dizer, nos atopamos con que no pliego, en a conformación desta mesa, hai 3 membros do goberno, 1 do Partido Popular e 1 de cada un dos outros grupos. Non estamos de acordo. Entón, o que fixemos foi presentar un escrito renunciando á participación na mesa. Esta renuncia por escrito foi presentada no Concello o pasado 21 de xullo. Poucos días despois de presentar este escrito, eu recibí unha chamada do alcalde en funcións para que cambiáramos de opinión, para participar nesta mesa. Lle contestamos que non íbamos a cambiar de opinión, que podían facer unha corrección de erros, que podrían facer o que eles creeran conveniente para non... Nós tampouco queremos entorpecer isto, pero que non participamos. O 28 de xullo faise efectiva a rectificación por parte do Concello e publícase coa inclusión dos vogais a maiores dos grupos da oposición. Pese a istos non adscritos manteñen a súa decisión firme de non integrar a mesa de contratación. E non participamos en nada, en ninguna decisión que atañe as piscinas, por razóns obvias. Sabedes que levamos moito tempo dicindo que para o noso proceso de municipalización non foi o escrupuloso que debía de ser un proceso público. E, fixemos recursos, viñemos aquí a explicalo nos plenos, etc. Para nós o xeito de funcionar coas piscinas non foi o máis correcto, polo tanto non vamos a participar en este tipo de proxectos. Presentamos este escrito, renunciamos e que salga e que fan a concesión o que como deba de salir e que a xente se presente e nada máis. Dende o goberno local agardan que remate o prazo para presentar expedientes que opten a esta concesión para convocar seguidamente a mesa e proceder á adxudicación co fin de pôr en marcha a cafetería. Resta tamén iniciar a reapertura da sala de masaxes, segundo apuntou Novoa. Non hai nada que alegar as cláusulas da concesión por parte dos nacionalistas, sen embargo apuntan que quizáis sexa excesivo a priori o canon mensual que establecen, en torno aos 425 euros aproximadamente. Eu penso que como un servicio dentro da propia piscina, o que xe interesa e o que lle debía interesar ao Concello é máis, digamos, a dinamización da propia piscina máis que ter un rendimento económico para ti. É dicir, poderíamos estar falando de un canon o mellor moito máis barato, incluso de non ter canon, pero que tú teñas un servicio que lle podas ofrecer a comunidade que se acerque á piscina, non?
dentro de uns cauces que o Concello non perda, pero que sirva para dinamizar toda esa zona, non?